Bueno, Despertar das Amantes tiene un poema que se titula así, O Despertar das Amantes, que es el despertar de dos mujeres que han pasado la noche juntas. Xordes ao meu lado cada mañá como un milagre no leito, templo dos aromas que aspiramos con ansia. Vagorosas, distinguimos polos bazos os sorrisos ledos na escuridade. As nosas bocas non precisan guías para encontrarse. Únense deseos. Conservan aínda o sabor dos labios, do corpo, da pel, saboreada palmo a palmo, do sexo, aroma impregnado nos dedos que surcaron leves aves nas blanduras do prazer, elevando a carne como grito, mans que foron medusas nas mareas da pel a noite, e volven a encontrarse a mañá esvarando nos corpos mollados, recollendo suores de soños en que tamén nos amábamos. Unimos as pingas que perlan os peitos os vallados de amor no mencer. Pegamos os ventres como ríos de desexo que xorden caneiros. A emoción anega mesmo as voces, o saúdo, o despertar o milagre. Deixa que o tremor dos nosos corpos fale por nós. Ben, un breve poema se titula Deus, Dios. Di: ollos nos ollos, lesviámonos como lumieiras prendidas de paixón infinita. O prazer anega o mar. Seguramente disto quixeron falar os homes cando inventaron a palabra Deus. Realmente, amar, como digo neste poema, é nomear, é nombrar. No concibo o amor sin palabras. En tiempos de mi madre recuerdo que hablaba cuando se relacionaban, cuando ligaban, se decía fulanita habla con menganito. Hablar tenía ya este significado que parece que últimamente se va perdiendo. Para mí la palabra es fundamental en el amor, evidentemente. Palabras como fluxo. Deixa que as palabras manen dos labios, expresivas como fluido das túas entrañas na man, que esvaden no pensamento, saliva, fluxo, e saian polas bocas polisémicas. Non deixes só o corpo falar por ti. Enche con palabras os gozos do silencio. Amar é nomear. E seguindo ca palabra, chegamos ao oráculo. Sibila. Cando lesbias, a túa vulva sibila oracúlame sibilantes profecías, oracións, asobíos, revelacións de amor. As palabras abren novos orificios polos que te desbordas sobre min. Bueno, o amor a palabra creo que inflúe tremendamente na relación que as escritoras temos cas palabras e cos textos. Este poema, que se titula Páxina Branca, habla desto, del amor con las letras, con el texto, de la sexualidad, dentro de esta página que se va llenando, que es la página blanca, Páxina Branca. Nada me separa do texto, Páxina Branca. Coa lingua encho de bicos o papel. Polo amor pasa da nada a totalidade. Abrazoa como un corpo nu enigmático. Agarimo letras como mamas inspiradas. As oclusivas ábrense de desexo. As fricativas rozanse entre os labres. As líquidas mollanse nas coxas. As vibrantes palpitan como pel. As labiais alentan a escrita. Encho o papel que goza pola miña boca coas palabras que lle susurro, pensamentos,
soños, paixóns de liberdade. Fago correr polas letras un rego de sangue quente como en veas apaixoadas. Demórome pola textura do texto ata a perfecta comprensión. Despois da éxtase, a páxina ponse a clareo, como meu corpo baixo o sol dos teus ollos. Bueno, este é o corpo do prazer, do que estuve agora recitando uns poemas. E vou deixar o corpo do prazer para falar do corpo do sufrimento. O noso corpo, o corpo das mulleres, de moitos homes, é un corpo que sofre tremendamente. E a este sufrimento tamén lle dedico eu a miña literatura. En un libro de poemas que se titula Fora de min quiere decir fuera de mí, pero también quiere decir rabia, estoy fuera de mí, estoy indignada. Entonces esa indignación que me produce tanto sufrimiento de tanta gente. Este libro está dedicado a los extranjeros, a los parias, a la gente exiliada, a la gente que vaga por el mundo, que sufre. Uno de estos poemas se titula Bárbaro y lleva unos versos de Constantino Cavafis que decía: "E que vai ser de nós agora sen bárbaros?" Ao fin e ao cabo, esa xente era unha solución. Él falaba de unha solución desde ese punto de vista, pero hoy en día, se os fijáis, esa solución es económica también para nosotros,